Ben, moitas gracias, señora presidenta, señorías, convidados, representantes de ADICAE, tamén afectados pola fraude das participacións preferentes. Eu vou comezar lendo unha carta que foi enviada, segundo día remitente, tamén o Departamento de Valores do Banco de España, o presidente da Xunta de Galiza, presidenta do Parlamento e portavoces dos diferentes grupos, o Ministerio de Facenda e a Comisión Europea. Precisamente unha carta enviada por unha afectada pola fraude das participacións preferentes e que recolle, creo que moi ben, que é o que está sucedendo diante da connivencia, coa autorización, co permiso do Banco de España, da Comisión Nacional do Mercado de Valores e doutras autoridades. Vendí esta persoa que o 29 de decembro do ano 2003, ela e máis a súa nai, xa maior, acudiron a unha sucursal de Caixa Galiza do Salnés con 48.600 euros, indicáronlle o director que querían colocalos a un prazo curto porque querían dispor dos cartos nun lapso de tempo breve para mercar un apartamento en Santiago e que querían, ademais, poder dispoñer deses cartos sen ningún tipo de gasto. O director, como asesor e como home de confianza, recomendoulles que, en vez de poñer o diñeiro a prazo fixo, era mellor que acudiran ao que el denominou un sistema de valores, que era moito mellor porque, ademais, a remuneración era maior, o interese que recibían era superior, e que a única diferencia co prazo fixo era que, bueno, simplemente había que avisar entre 10 e 15 días antes para poder retirar os cartos. Ben? Así foi. Cando quixeron, uns anos despois, dispoñer dos cartos para comprar ese apartamento, apartamento que compraron tamén a través de inmobiliaria de Caixa Galicia, quixeron retirar os cartos, dixeronlle que non podían retirálos, que sei que asinaran ali nunha letra pequena, yo comentou despois, tamén teño copia da carta, supoño que é un modelo tipo que enviaron a todos os afectados, o responsável do servicio de atención ao cliente, é un falar, non? Porque atender non atenden nada, de Caixa Galicia, que dixo, non, vostede asinou un título, asinou un valor que non ten vencemento, que ten carácter perpetuo, asinou tamén, di que o pé de cada orde de adquisición de valores suscribe unha declaración a que os clientes manifestan coñecer a súa trascendencia e significado, ali no mesmo acto, non se lle fixo ningún tipo de, non se lle deu ningún tipo de información, e, ademais, engade esta persoa que nos trípticos que se lle facilitaron en ningún caso se contemplaba que se garantise o reembolso anticipado polo importe do nominal. Ben, esta persoa tivo que facer unha hipoteca con Caixa Galicia. Nos primeiros anos, a remuneración que recibía por parte da entidade, por esas participacións preferentes, eran superiores, un pouco superiores, ao tipo de xuro que tiña que pagar pola hipoteca, pero ao cabo dos anos xa non sucedeu así. É dicir, ten os seus cartos inmobilizados nunha entidade, con engano e fraude por parte desa entidade. Ten que hipotecarse con esa entidade por non poder dispoñer dos cartos para mercar un piso e recebe como remuneración por eses cartos menos do tipo de xura que ele ten que pagar por esa hipoteca. A verdade é que se non estivéssemos nun estado de dereito como este, verdade, con esas sentencias tan exemplares do Tribunal Supremo, sería para actuar a marxe da lei. Sería para actuar a marxe da lei. Pero que está sucedendo? Que está sucedendo para que entidades bancarias coa autorización, co permiso do Banco de España, da Comisión Nacional do Mercado de Valores, sen que interveña a Xunta de Galiza, que alguna competencia ten directa e indirecta sobre esta cuestión, por exemplo, a través das competencias que ten en materia de consumo, entren a saco, e vou utilizar esta expresión, nos depósitos dos seus clientes? Bueno, eu creo que a explicación é fácil. Nun determinado momento, os bancos e as caixas descubren que necesitan máis liquidez, emiten cédulas hipotecarias para financiar novas hipotecas, cada vez, ademais, máis desligadas do que é o valor real, o que son os depósitos desa entidade. Cédulas que van traer un pequeno problema. No ano 2012 vencen no conxunto do Estado español cédulas hipotecarias por valor de 102.000 millóns de euros, e deses 102.000 millóns de euros,
39.000 están, teñen garantía, teñen aval do Estado. Isto tamén ás veces non se conta, pero é así, grazas a uns avais que o Estado concedeu generosamente a caixas e bancos no ano 2009, e tamén entran a saco nos depósitos dos seus clientes para gañar solvencia. E isto son as participacións preferentes. Como fixeron? Bueno, participacións preferentes que non lle dan a quen adquire esas participacións ningún dereito político, que teñen unha remuneración que os clientes pensan que é un tipo de xurro que se lle paga como que se for un depósito a prazo fixo, pero non, ten unha natureza igual a dos dividendos, por tanto, se non hai beneficios, non hai remuneración, non son acumulables, se non se cobra nun ano, non se pode cobrar despois, e que, ademais, permitiu a, estes bancos, a estas caixas, presumir de que tiñan un elevado grau de solvencia. ¿Sí? Un elevado grau de solvencia a costa de ter inmovilizados os depósitos, volvo a repetir, con fraude e con engano dos seus clientes. En principio, a Comisión do Mercado de Valores prohibía a comercialización masiva no tramo minorista destes produtos. Mas o certo é que con coñecemento da Comisión do Mercado de Valores e con coñecemento e autorización do Banco de España, esta comercialización masiva produciuse. E produciuse, volvo a repetir, da seguinte maneira, con fraude e con engano. A fórmula era o director chama a unha persoa que ten un ingreso na conta ou que ten normalmente persoas maiores, xubilados, os aforros de toda unha vida, e dice, mire, estes cartos que tes aquí, en vez de poñelos a prazo fixo, temos un producto aquí que é maravilloso. Vente pola oficina e asinas os papéis. Se lle marcaba eses directores obxectivos. Cada mes tes que colocar 4, 5, 6 ou 7 destes productos. E iso sí, como consecuencia, ademais deste tipo de prácticas, aquel director de sucursal que botaba 10, 15 anos na oficina, agora rotan con moita máis frecuencia, porque a unha persoa que coñeces de moitos anos, home, non está ben enganala. Non está ben enganala, inda que seña forzado pola dirección da túa entidade. Supoño que con estes cartos, ecos que se financiaron despois retiros multimillonarios en Miami, como os de algún exdirectivo de Caixa Galicia, ou pensións e indemnizacións tamén a eses sacrificados exdirectivos de Caixa Nova e de Caixa Galicia que agora, pobriños, non poden sair á rúa. Non poden sair á rúa porque hai quen os sinala co dedo e lles pon nome de algún tipo de embutido, verdade? Pobriños. Pero foi con estes cartos. Con estes cartos que se lle defraudaron a clientes de toda a vida. Eu o que quero saber, o que queremos saber desde o Bloque Nacionalista Galego é que se vai facer para acabar con esta fraude. Que se vai facer? Porque aquí fálase de salvar os bancos. Fálase de miles de millóns de euros para os bancos e para as caixas. Pero non se fala de atender os intereses e de protexer, que se debía ser a función dos poderes públicos, as persoas que foron estafadas por estes bancos e por estas caixas. Que se trata de salvar os bancos e as caixas a costa dos cidadáns, a costa dos clientes das entidades. Nos pensamos que iso non pode ser así. Nos pensamos que se no ano 2009 a Comisión do Mercado de Valores edita, xa era un escándalo absoluto, un tríptico informativo, está moi ben, o que pasa que non se difundiu, non se trataba só de editar un tríptico informativo, tratábase tamén de actuar. Porque resulta que no ano 2007, nunha decisión legislativa, nos pensamos que moi criticável, transponse no Estado español a directiva europea chamada MiFID, polo seu acrónimo inglés, as súas siglas inglesas, é dicir, Directiva de Protección dos Clientes en Operacións Financeiras. Esta directiva, incorporada á Lei do Mercado de Valores e apoderando para aplicala á Comisión do Mercado de Valores, que desde logo non ten unha gran preocupación por defender os clientes das entidades financeiras, senón máis ben as propias entidades financeiras e os axentes que actúan en bolsa en outros mercados de valores secundarios, pois resulta que establece basicamente dúas obrigas. Unha primeira, o chamado test de conveniencia, saber cal é o perfil do cliente, que coñecementos ten, que experiencia ten
na contratación de produtos financeiros, e se establece este test de conveniencia para saber se esta é unha persoa a que se lle poden ofertar determinados produtos. Bueno, nos encontrámonos, e supoño que os demais grupos tamén, cando viñeron unha representación de afectados, un grupo de afectados ao Parlamento, con que este test de conveniencia, por exemplo, caso do Morrazo, unha persoa que traballaba de caixeira nun supermercado, dixo, sí, sí, ten experiencia no trato con produtos financeiros, por tanto, lle podemos meter un destes produtos. Iso é o que está pasando. Así é como se está aplicando, xa hoxe, esta directiva de protección dos consumidores en relación cos produtos financeiros. Teñen que realizar tamén o test de idoneidade. En función do que di o cliente, do que quere o cliente, eu quero dispoñer dos cartos nun prazo breve para poder mercar un piso. En función da súa situación financeira, ofertarlle o produto máis adecuado. Se estamos vendo tamén como se aplica. Quero dispoñer dos cartos, métolle unha participación preferente que non ten vencemento, que ten carácter perpetuo. Ben, nos entendemos, xa digo, que esta foi unha decisión criticable, que a competencia en materia de defensa dos consumidores teñen as comunidades autónomas e que, por tanto, debería ser o Instituto Galego de Consumo, a propia Xunta de Galiza, quen aplicase esta normativa. Pero, mesmo así, o Instituto Galego de Consumo sí ten competencias. Ten competencias cando hai abuso na comercialización dun producto, cando hai cláusulas abusivas na comercialización dun determinado producto. Non se pode decir, como afirma a Xunta de Galiza, que non temos competencia ninguna en materia de produtos financeiros. Vostedes saben que o Goberno das Illas Baleares, no mes de decembro, sancionou con 107.000 euros a tres entidades bancarias por incluir cláusulas abusivas precisamente na contratación cos seus clientes. A Xunta de Galiza, que eu saiba, aínda nin investigou, nin aplicou, e non será porque a DICAE e outras asociacións así lle demandan, ningún deste tipo de sancións. Por tanto, nos entendemos que neste momento o que hai que facer son varias cousas. En primeiro lugar, instar a que se cumpra esta normativa de protección dos consumidores en relación cos produtos e coas entidades financeiras. Vixilar, e a Xunta de Galiza ten medios para facelo, que esta normativa xa agora se está aplicando dunha forma correcta, tanto o test de idoneidade como o test de conveniencia como as demais obrigas derivadas da normativa MIFID. E sancionar ou instar para que a Comisión do Mercado de Valores sancione o incumprimento desta normativa. Que a Xunta de Galiza ten competencias para actuar directamente en materia de consumo e tamén a través da influencia pequena, pero algunha lle queda, en Nova Galicia Banco. A través da Caixa, bueno, pois algo poderá facer. Porque vostedes saben, señoras ou conselleiras, a que está presente no debate, que o problema das preferentes viña de atrás. Pero que o problema das preferentes reventa, por decirlo así, en Nova Galicia Banco, reventa tamén na Caixa de Aforros do Mediterráneo e en outras entidades, cando esas entidades son intervidas polo Estado. Cando o Estado entra no seu capital e cando os clientes alarmados queren retirar os cartos. Entón, e cando se encontran que non os podemos retirar, e que sean os nosos, e que nos teñen os cartos retidos. E pensamos, ademais, que o que hai que facer é dirixirse ás entidades e a quen é tamén responsável porque autorizou estas emisións e porque tiñan e teñen a competencia de vixilar a forma en que se comercializan para que fagan todo o posible e o fagan xa para que os afectados señan, os seus dereitos señan repostos. E cando falamos disto, falamos só dunha cousa. Non falamos nin de troco por accións, nin de dar ordes de venda e a ver se se pode vender no mercado secundario, non. Falamos de que recuperen o 100% do valor nominal desas participacións preferentes, que se lle devolvan cartos que son seus e que lle foron, como digo, retidos con fraude e por engano e con engano por parte desas pobres entidades e por parte deses pobres directivos que agora algún deles goza dun retiro dourado en Miami. Mais nada e moitas grazas. Moitas gracias. Brevemente, señora presidenta. Bueno, señor Sueiro, a referencia aos directores era simplemente reflectir a realidade. Reflectir a realidade e facía parte da explicación da iniciativa no relativa a comercialización, que é unha comercialización agresiva,
nos entendemos que abusiva e, por certo, unhas prácticas de comercialización diante das que nos pensamos, seguimos pensando que o Instituto Galego de Consumo algo ten que dicir. Algo ten que dicir, e volvo a repetir, hai precedentes de sancións impostas por comunidades autónomas en materia de competentes en materia de consumo en relación coa comercialización, en relación cos produtos financeiros, e antes fixen referencia a unha ben recente, mes de decembro, Baleares. Que se faga referencia a todas as entidades, conforme que se envíe unha mensaxe unánime, falámoslo antes, nos non temos ningún problema en que iso seña así, e ademais pensamos que o que debe sair deste debate, mañán, antes de que se vote, chegaremos a un acordo unánime, e nos valoramos a emenda que vostedes plantexan desde o Grupo Popular, aínda que entendemos que alguna cousa sí hai que matizar e alguna cousa sí hai que engadir. Pero claro, a min esta mensaxe unánime que podemos lograr aquí, penso que debe facerse tamén, home, deixando algunhas cousas ben establecidas, non? Porque este día, o pasado sábado, 4 de febreiro, o Boletín Oficial do Estado publica un decreto lei, este sábado publicou outro, que se elimina calquera dereito dos traballadores, volvemos realmente ao arrendamento de servicios, desaparece o dereito laboral. Pero falamos do sábado anterior, o decreto lei chamado de saneamento do sector financeiro. Un pensaría que cando se fala de saneamento se vai perseguir precisamente estas prácticas. Nada impedía que o Partido Popular, que o Goberno Español do Partido Popular, neste Real Decreto Lei, incluíse algunha referencia, incluíse algún artigo, algunha norma que facilitase a solución dos problemas dos afectados polas participacións preferentes. Podían facelo, verdade? Da mesma maneira que o Consello de Ministros tiña na súa cabeza os problemas do señor Rato, os problemas... Non, debían estar tamén os afectados polas participacións preferentes. Non o fixo. Ou, perdón, sí que o fixo. Sí que falou, sí que fala este decreto lei das preferentes, pero non no sentido seguramente que pretendían ou que preferirían os afectados e que preferiríamos, supoño que os tres grupos da Cámara, incluído o Grupo Popular. Disposición adicional primeira. Di, tratamento excepcional das participacións preferentes e outros instrumentos en circulación. Esta sensibilidade que ten o Grupo Popular concrétase nisto. Di, as entidades de crédito que teñen en circulación participacións preferentes ou instrumentos de deber obrigatoriamente convertibles en accións emitidas antes de entrada en vigor deste Real Decreto Lei, por tanto, antes do 4 de febreiro do ano 2012, poderán incluir no plano de cumplimento que se refire ao artigo 1 a solicitude de diferir por un prazo non superior a 12 meses o pagamento da remuneración prevista. É dicir, que non só non se prevé e podería facerse, porque unha norma con rango de lei, sí, claro que se podería facer, a solución definitiva aos problemas dos afectados polas participacións preferentes en forma de devolución íntegra do diñeiro que os bancos lle escolleron de forma, eu penso, que ilegal, ilexítima e fraudulenta, senón que, ademais, permiten a estas pobres entidades bancarias que difiran durante 12 meses o pagamento xa non do capital, senón da remuneración a que teñen dereito as persoas que, na maioría dos casos, contra a súa vontade ou descoñecendo que lles estaban metendo un calote, como dixo o portavoz do Grupo Socialista, en todo caso teñen dereito. Esta é a sensibilidade. Bueno, nos, xa digo, estamos abertos a chegar a esa unanimidade, a ese consenso. Mañán chegaremos a ese consenso, pero penso que tamén aquí debémonos a verdade e debemos, por tanto, dicir as cousas como son. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias, señor Emérito.